Que 6 anos. Yo tengo 7. Bueno, vale. Pois eu debía ter esa edad. Entonces, un día, meu pai me dixo que si estudiaba e era dilixente e sacaba boas notas no colexio, que me iba a levar a ver un partido de fútbol. Vale. Sí. Pero primeiro había que sacar boas notas. Se non se saca boas notas, non vades ao fútbol, vale? Entón eu estudiei moito, atendí moito ás profesoras no colexio, me puxen a estudiar e a facer cousas e saquei moi boas notas. E entón, meu pai me levou a Balaídos a ver ao Celta co Real Madrid. Estaban xogando os dous, vale? Pero primeiro tuve que sacar boas notas, eh? Si non, non me levaba. Entón fun ali. E estaba sentado. O campo era moito máis pequeno que o da hora, pero tiña algunhas gradas, algunhas bancadas. E eu estaba ali con meu pai. E ao meu lado estaba así un home, pois que era como da edad de meu pai. Para min era moi maior, porque aquel home me parecía moi maior. E aquel home se chamaba, lle preguntei, porque el me falaba de fútbol. Me decía: "Mira, neno, mira como xogan, como corren, como tal, como van os do Celta, como van os do Madrid". E entón, eu non o coñecía, porque era pequeno como vos, claro. E aquel home, eu me di conta que entendía moito de fútbol, que sabía moito de fútbol, porque decía os xogadores, e iba dicindo. Entón eu lle preguntei: "Usted quen é?" E el me dixo: "Pois eu me chamo Paíño. E eu xoguei no Celta e no Real Madrid". Aquel home había xogado no Celta e no Real Madrid, era de Vigo. Era da zona de Lavadores. E entón me dixo, e ademais de xogar no Celta e no Real Madrid, xoguei na selección española de fútbol. E metín tres goles. E había metido tres goles. Bueno, tres non é pouco, eu non metí ningún. Tres goles. Tres goles na selección española. E a mí aquel home me quedou na mente, me quedou na memoria, porque me había contado con moito agrado como era o fútbol, estuvo ali dicíndome, o meu pai ao lado tamén, e entón me quedei con o nome de Paíño na cabeza. E cando cheguei a maior, entereime de que Paíño, ademais de un gran xogador de fútbol, era un home moi preocupado por toda aquela xente que ten poucos recursos. Me preocupaba e axudaba a xente que o necesitaba. Entón eu entendín que aquel home era un gran futbolista, era un gran traballador e era un home moi atento á ciudad de Vigo. Moi atento á ciudad de Vigo. E entón, cando cheguei alcalde, tuve que poñerlle nome un campo de fútbol, porque fixe un campo de fútbol en Navia. En Navia fixemos un campo de fútbol. Sí. Igual que la pista de Samí. Pois sabedes que nome lle puxen? Lle puxen o nome de Paíño. E o campo de fútbol de Navia chámase Paíño por aquel home que tanto traballou por Vigo, que tamén xogou ao fútbol e que tanto se preocupaba polos nenos e polas nenas e polos que o necesitaban. E esa é a miña historia de cando tiña vosa edad, que me quedou na memoria aquilo que pasou, e cando cheguei alcalde de maior lle puxen ao campo de fútbol o nome de Paíño. Vale? Hai que acordarse das cosas. ¿Eh? Mi padre se llamaba como yo, se llamaba Abel. Y mi abuelo se llamaba Abel. Y mi bisabuelo se llamaba Abel. ¿Eh? No te escucho. Abel, claro. En mi familia todos los mayores se llaman Abel. ¿Y tu tatarabuelo? Mi tatarabuelo no me acuerdo, porque yo ya no me acuerdo de tanto. Pero seguramente también se llamaba Abel. Oh. Hace mucho tiempo las personas tenían que, muchas personas estaban obligadas a llamar a su hijo de su mismo nombre. No, no estaba obligado. Había una costumbre que aún la hay en algunos sitios, por ejemplo en Inglaterra. Sí, está muy bien lo que dices, está muy bien, y tienes razón. En Inglaterra, y tradicionalmente, un nombre inglés es Ander, ¿vale? Ander es un nombre. Pues al hijo de Ander le llamaban el hijo de Ander, que en inglés se dice Anderson. Son es hijo, y Ander es el nombre, entonces de ahí sale Anderson, Tomlinson, y es un apellido frecuente, que es coger el nombre del padre y poner hijo de Manuel. Y eso se diría Manuelson en inglés. Tienes razón, tienes razón. ¿Vale? A ver, esta niña. Que mi padre se llama Manuel. Es un nombre muy bonito. Es un nombre muy. Está de santo el día 1 de enero. El día 1 de enero le tienes que hacer un regalo. ¿Vale? Y el mío también. Hoy es el día del padre, ¿eh? Acordaros al llegar a casa. A ver, que así te leva Y moito San tempo. José. Hay que felicitar a los Josés, a las Josefas y a los papás. Muy bien, aplaudir a José. Muy bien. A ver, África. Leva moito tempo para cantar, a ver, África. Eu vou tener un irmán que vai se chamar Abel. Vas a ter un irmán que se vai a chamar Abel. Pois estou encantado e dalle unha aperta a tua familia por poñer ese nome tan bonito. Gracias. Vale. A ver, este niño de ahí. ¿Quién es Casemiro de Madrid? Hombre, Cristiano. Casemiro es un gran mediocampo, destructor de juego, que tiene una enorme capacidad de pase en vertical y que es un gran jugador. Y lo conozco. Cristiano y Messi son los mejores jugadores del mundo. Bueno, Yago es el mejor con mucho. Yago es muy bueno.